As razóns de estar hoxe aquí, aparte de demandar eses prezos para nós, para as gandeiras e gandeiros deste país, aparte deso, temos un conflito bastante grave e é lamentable que pase aquí en Galiza, que é a deixada da recollida de dúas explotacións que a día de hoxe, agora mesmo, siguen tirando o leite. A día de hoxe, digo, esta mañán, aínda con promesas así adelantadas, ademais, a día de hoxe, esta mañán, todavía non sabían quen iba a recollerlles o leite. Nin siquiera se hai posibilidades de que lle recollan o leite. Entón, non só é demandar ese prezo, porque é lamentable que se nos deixe ir ao garete, que miren para outro lado, sino que ademais é lamentable que a administración, que ademais creemos que neste momento é quen de poder tramitar toda esta situación, este de lado totalmente lanzando promesas que nin siquiera son realidade, ademais con antelación e que nin siquiera son realidade, e a leite se siga tirando nestas dúas explotacións en concreto, porque sabremos ademais que en próximos días non serán dúas, que seremos moitísimas máis as que posiblemente nos vexamos nesta situación, como por parte das administracións, digo de aquí porque me parece que é a primeira que ten que estar actuando, xa que o conflito é aquí, senón tamén por estatal, que non tomen medidas xa non só da baixada de prezos, senón ademais a agravante situación da garantía de recollida, que neste momento está nas mans daqueles crap, por decirlo así de alguna maneira, que literalmente queren deixar sin recoller nada máis e nada menos por algo que creemos que é xusto reclamar e pedir un prezo para a nosa leite, nada máis por esa razón. O sexa, alguén que está producindo como nós neste país un produto que ademais creemos que é básico na nosa alimentación e pedimos que haxa prezo para el, exiximos eso, que queremos, que estamos dentro da nosa razón, e literalmente un persoaxe como é o señor Lence decide xa non recoller a leite nestas dúas explotacións porque están facendo ese tipo de exixencias. Eso é algo moi agravante e estamos aquí donde a Consellería, xustamente porque ademais hoxe á tarde temos prevista a mesa do leite e queremos que principalmente antes de outros puntos que teñen postos que se tome por primeiro punto esta grave situación, a recollida destas dúas explotacións, e máis grave aínda, e volvo a decir, que encima a día de onte se lance dende a primeira hora da mañán que sai promesa de recollida para estas dúas explotacións e que nestes momentos a leite segue tirándose nelas. Que medidas pode tomar a Xunta para evitar este chantaxe ou que é agardable desta mesa do leite da tarde? Contesto eu, como dixiste? Pago, pero queríamos pedir se nos trasladábamos para os símbolos, porque temos ali 2 tractores.